na defensa das montañas, eólica, así non. Eu son Rocío, represento a Asociación Alarma na Terra de Montes. Quero animar a todas as veciñas da nosa comarca e arredores a que o 11 de decembro veñan a Cerdedo a manifestarse, a berrar ben forte que nas nosas aldeas que hai vida, que hai presente, que hai futuro e que o vamos a defender fronte á invasión eólica. Partimos da praza do Concello de Cerdedo, vamos a facer unha pequena marcha e despois de volta outra vez á praza. Ai, Maruxiña, non vayas a erva, que ven o vento, Maruxa, toda xa leva, levaxa toda. Ai, Maruxiña, Maruxa, non seas toda.